non serei. Quen son, quen son, quen son, que xa non sei. Quen son, non sei se me atoparei. Serei debuxo ou pensamento, irei por fora. Ben sabemos que están aí agardando para ver que lle facemos a nosa vítima dos luns. Pois chega o momento. Hoxe imos descubrir a cara B dunha das grandes voces deste país, un artista que atopou o punto de unión entre a copla e a canción popular galega. Cántame un paso doble galego, cos airiños do noso país, eses aires da miña terriña, daquel once xa non sei vivir. Pili Pampín é xa como da casa, pero canto sabemos dela, Amelia? Cantas veces se te han pedido paso doble, galego? Voy. Cantas veces, incontables. Vímola cantar, claro, nas verbenas. Tamén a vimos na televisión de Galicia, no país e na inmigración. Pero onde e cando Belén se converteu en Pili Pampín? Pili Pampín. Porque no carné de identidade non lle pon iso, exactamente. Ponlle algo máis parecido a María do Pilar Villarribas. Pampín era o segundo apelido de seu pai e o nome do restaurante familiar no que Manuel Muñiza descubriu cantando nunha boda. Publicou o seu primeiro disco apenas chegada a maioría de idade e converteuse na herdeira natural de Ana Quiro, nos escenarios e na galega, onde tamén a vimos desenvolver outro tipo de facultades en programas como Clan dos Impostores, Onde Estrelas ou Land Rover. Ya que estamos así en confianza, eu queria che comentar unha cousa. Que me dirás, filla? Vou deixar de estudar. Ai, Dios mío, pero como me vas deixar de estudiar, Samantha? Por favor. Hoxe en día, se non estudias, non eras nadie na vida. Ai, Dios mío, cando se entere teu pai. E logo a mostra máis de que a xente que ten talento sabe facer de todo. Aí E está. fai no ben. É que tamén que o traía ensaiado da casa seguramente porque na vida real Pili Pampín tamén é nai de dúas rapazas, a máis bella de 4 irmáns, unha gran cociñeira e unha artista experimentada que así é todo, despois de tantos anos, antes de actuar, require absoluta soidade para se concentrar. Amiga. Pili Pampín, moi bons días. Moi bons días. Pero ti estás como sempre, que estamos dicindo aquí. Estás como sempre. Se Porque escoitamos vos- aquí, podemos coller vídeos de hai anos que estás como sempre. Que va, porque vos me queredes moito. Pero non. paso o tempo, paso o tempo. Pasará o tempo, pero para ti tampouco pasou demasiado. Xa promesa, xa vai outro máis, outro aniño máis. Pois que lle vamos a facer? Oye, cantas? O que sí sigo estando como unha chota, eso sí. Ajá, Eso ves? non cambio. Iso é bo. De verdad. Estás no sitio, estás no sitio. Canto máis bella peor. Oi, Pili, encantadísimos de que esteas connosco nesta mañá. É un placer. É Sabes un ao que te placer. expós, ademais, non? Eu cando me chamaches vítima fai un rato eu xa temblo. Iso que nos gusta. Xa temblo, pero bueno, estou na casa, estou segura. E algunha creo. Algunha vez dixeches que non, algunha proposta que che fixeran? Ai, pois non sei, indecente pode ser, porque outra cousa Ti exploras todos os marcos, non? Eu a todo. Sei que actuar, actúase, cantar, sí. por suposto. Payaso tamén se fai, un pouquiño de todo. Pero sempre con concentración previa, que Sí, dicía no, Belén. de verdad, é que nadie o sabe, pero eu teño pánico escénico. Vaya. Sí, Buah. te lo juro. Sí. Intento controlar o máximo posible, pero sigo tendo cada día pois moito máis. Pero en que o notas? En que sentido? Uf, que estou insoportable, estou inaguantable antes de... Pero antes cantos? Semanas, meses? A semana xa antes. Imagínate que a tu sábado xa empezo o lunes. Xa non falo con nadie na casa, xa me din todos, hai actuación ou sí, entón xa me conocen, xa me deixan a miña bola. Pero sí, é unha cousa que non podo remediar, non? Diraste, subo ao escenario e na primeira canción xa se me vai todo. Pero antes non sei, a responsabilidade... Porque o campo no que te exixes máis, Pili, porque en todos os proxectos no que te levas mergullado non te pos así, tan acelerada. Tamén me poño, tamén, non sei, teño unha responsabilidade comigo terrible, non? Nese sentido. E despois, mismo en Land Rover, que digo, non me vai acordar, non me acordo o guión. E despois chego ali e sale todo de golpe, non? Pero eu, sí, poñíame moi nerviosa tamén, sí. Que pouco sabemos o público desa soidade, desa angustia, do mal que o pasan tamén os artistas
ata que chega o momento de poñerse no escenario, que pouco sabemos desas cousas todas. Pois paso bastante mal, bueno, que mellor sabe o meu marido, que pasa como que xa me coñece, pois xa me deixa soa, só chamo cando quero facer un pis, vente que vamos facer un pis, entón pois xa ven, non? Pero se non deixame soa, eu estou no coche, facendo crucigramas, sopa de letras, sí, concéntrome eu sola, prefiero estar sola. Sí? Sí, sí, sí. E a veces que convertese nunha especie de agobio saber que, claro, estás rodeado de xente, de persoas e tal, pero que sabes que despois tes que subir a un escenario, necesitas esa, digamos, esa intimidade de artista antes de comenzar. Sí, necesito esa intimidade de artista, sí. Sí. Vole. A vida dá moitas voltas, Sí. ou pode dalas, e dicíanos Pili, cando ven unha proposta hai que saber tamén subirse ao tren, pero que diferente podería ser a vida se non te subises a algún dos que pasou, porque, por exemplo, se non aparecese naquela boda no Pampín, Manuel Muñiz un día dixese esta moza vai ser algo grande, que crees que estarías facendo agora? Pois non o sei, igual... A veces me imagínome que sería unha cantante de orquesta ou así, non? Tampouco estaría nada mal, porque hai unhas grandes orquestas aquí en Galicia, non? Pero non o sei, seguiría cantando... Artista serías, en todo caso. Penso que sí. Ou se non enfocaría máis pa... Se non surgira nada a hostelería, non? Pero sí, penso que sí. Que sí, que Artista nace. Unha pode facerse despois, traballar moito e tal, pero nace, isto levase dentro. Bueno, sí, non un se pode salillo fabricar teño un dentro, artista. no, de verdad Podese que facer no, unha sí. cousa para un día, Sí, pero... sí. Bueno, que aquí estamos con Pili Pampín, estás cómoda? Un placer, por favor. Lévala clara, espera un momento, No, porque música que nos trae Pili Pampín, temas que escolle ela, preguntas que se farán outros, que este é o mellor do programa, que hai outros que fan preguntas, e nos cobramos igual. Vale. Entón non queremos enganar a ninguén, e a música que nos trae Pili Pampín, por exemplo, é esta. Por si hay una pregunta en el aire, por si hay alguna duda sobre mí, hoy quiero confesarme, hoy que me sobra tiempo, voy a contarle a todos cómo soy. Hoy quiero confesar que estoy enamorada, pa' matar los rumores de aquella esquina, que me gusta el perfume de claveles y que llevo en el alma Andalucía. Hoy quiero confesar que estoy algo cansada. Como cansada de branca, porque claro, tanto tempo na sombra Isabel Pantoja igual Que lle... llevamos a facer? Eu cando saeu Marinero de Luces, foi o disco de Isabel Pantoja, foi cando dixen, eu quero ser como esta muller. Ah, sí? Artista como esta muller. Pero que ten Isabel Pantoja? Que efectivamente, bueno, hai xente que a odia, hai xente que a admira, pero que non deixa indiferente absolutamente a ninguén. Bueno, non nos vamos a meter no persoal, non? Eu falo artísticamente a Pantoja, os seus directos son impresionantes. Como artista, me encanta. Xa desde moi pequeniña me encantou, non? Igual que a Jurado, pero xa os directos eran máis... Non sei, pasábase moito tempo. Gracias, sabes, esta cousa así que botaba unha hora con ese gracias e esa... que conste que a Rocío Jurado canta fenomenal, non? Igualmente. Pero os directos da Pantoja a mí é que me chegaban á alma, non? Eu foi cando dixen a raíz de Marinero de Luces, dixen, eu quero ser artista como esta muller. Sí. Sí, unha grande, sen dúbida. Home, por favor, Pantoja. fai uns directos impresionantes, de verdad que sí. E posiblemente no caso da Jurado teña máis presencia vocal. Vocal, sí. E no caso de sí, Isabel Pantoja máis sí, forza escénica tamén, non? Hola, bo día, Pili. Malia voz que teño esta mañá aquí en Camariñas, onde hai un temporal grande, non se ve a outra banda da ría, son Xosé Luis Blanco. Que vou dicir de ti, Piliña? Sabes que che vin nacer artísticamente, que foron varias as veces que hacíamos xuntos no restaurante de teu pai, da man do mestre inesquecible Manuel Muñiz, aquel home que puxo todas as confianzas en ti, que cando ti non estabas diante dicía, esta rapaza chegará lonxe porque vale, porque ten moito dentro, porque é unha gran artista. E curiosamente daquela, pois non sei, a min dá a impresión de que a xente quereche moito pero non se coñece en todas as túas vertentes artísticas, porque cando eu che coñecín
Ti cantabas moi ben, por exemplo, os fandangos de Huelva. E algún dirá, como? Eu penso que ti fixeses un esforzo grande para ser artista que eres hoxe, porque tiveches que, digamos, decidirte por un estilo. Decidicheste pola canción galega, porque sabías que había moito que facer, sabías que nas verbenas galegas había un baleiro que había que encher, porque Ana Quiro era o todo, pero había campo para moita xente máis. Fixeches moi ben, e hoxe eres a gran señora que eres, a gran dama que eres da canción galega, precisamente por tomar esa decisión no seu momento de cantar en galego, de rememorar o repertorio popular galego e de facernos, digamos, máis enxebres as nosas festas que boa falta fai. Preguntarche, que che vou preguntar? Pois non sei, que a min gustaríame que teu pai poidera ver todos os teus novos éxitos, porque foi o teu primeiro fan, o teu primeiro gran fan. Simplemente quero deixalo aí porque creo que el merece tamén esta homenaxe, porque el puxo moito tamén para que ti foses Pili Pampín. De verdad que sí. Xosé Luis Blanco, que tamén en fin, explicar a figura de Xosé Luis Blanco para a música, para a cultura do país, non? Da radio pública. Sí, sí. Eu debolle moito, de verdad, tamén a Xosé Luis. Sempre, desde a primeira vez que me presentaron, que de verdad que tiñalle un pouco de medo, porque impón, velo así, porque alto, grande, alto, unha cousa ancha así. Con ese pelazo. O primeiro dixo que medo me dá este home, non? Pero de verdad que cando vas coñecendo e tal un cachiño de pan, despois derame aquel paso doble galego, que é unha peza indiscutible en todas as verbeas, que a veces digo eu, es todo paso doble galego hasta cala última. Bótanos un fandango destes de Huelva. Ahora, pola mañá, si me acabo de levantar. Pero que máis dá, estamos aquí. Pasei unha noite destas a rolos, porque pero que ten o fandango de Huelva? Fixo un cocido, antes que me parece que me chegou hasta as 4 da mañá. Un cacho. Compañero, que me diste de babar, ay, que me diste compañero, que por mar de tu cara sin tus besos yo me muero. Sigan conmigo por caridad. ¡Qué espectáculo! Aí é onde se ven as artistas, non? Ser capaces de as 11:30 poñerse a botar un fandango de Huelva. E sin contar con botalo. É solo con un café. Ai, por favor. E como unha de Rois canta un fandango de Huelva así. Que a mí me gustaba, me encanta a copla, me encanta. E de feito, meu pai, que foi unha persoa moi importante, non? Tamén na miña carreira, na miña vida, pois digolle, papá, cómprame a enciclopedia todo de Marifé Triana, cómprame a de como é, o de Soy Minor, o Minero, Antonio Molina, todo eso, Lola Flores, eu tiña toda esa colección, me encantaba, volvías a ver, repetías, me encantaba. Dicía Xosé Luis Blanco que foi o teu primeiro fan, teu pai. Sí, por suposto, meu pai, pero, Dios mío, de verdad que eu cada día boto moitísimo de menos, porque é a persoa que máis disfrutaba cos meus logros, non? De feito, o ano pasado boteino tanto en falta que me entregaron a medalla de ouro do filla predileta de Amigos de Padrón. Estaba toda a miña familia, estaban meus cuñados, miñas cuñadas, miña sogra, bueno, todos ali, pero a mí facíame falta el, estaba... de feito que unhas palabras, non? Ainda que non estaba, pero seguro que me estaba escoitando e vendo desde arriba, non? É que de verdad que cada día o boto moitísimo máis de menos. Mira, a familia que en xeral non animan demasiado o artisteo, pero neste caso o teu pai vía que eras por favor, xa unha meu crack, pai facíase por min. De feito, os primeiros viaxes que fixen ao exterior, veu a todos, claro, estaba. Sí. E como era aquel Pampín? Aquel restaurante no que ti fixeches as primeiras actuacións, digamos, e aí naceu a túa vida artística.
Como era a vida naquel lugar? Pois mira, eu empecé moi xovenciña a traballar ali no bar porque a meu pai deranlle moi seguidamente 2 derrames cerebrais. Primeiro foi un infarto cerebral o que lle dou e despois un derrame cerebral. Xa non era o imperio aquel grande que era o Pampín, porque as cousas xa non iban moi ben daquela, non? Cando pasou isto, entón fíxeme miñame a buscar ao colexio para que eu estuvera ao mediodía nas comidas para atender a toda a xente, non? Con 13 anos empecé ali a traballar a saco. Vaya. Unha cousa que me encantou, de verdad, que a mí encantaba me estar directamente co público. De feito, cando vendemos, dixen eu que vou facer na casa? Eu non son desas que vai ás 10 da noite para a cama, nin ás 11, a min falta meu gusanillo ese de estar en... Pero vida dura da hostalería tamén, No, de feito, e nas galas do Bran chegaba ás 5 ou 6 da mañán a casa e ás 11 estaba ali para atender ao mediodía, despois volvía a marchar para atender para a gala da noite. No Bran era agotador. Teño que recoñecer tamén que había días que iba chorando pas verbenas porque non podía máis, non? Reventada. Sí, de reventada que iba. Sí, sí. Pero que era unha cousa que me encantaba, non? Sigo dicindo que me encanta a hostelería, que me encanta. Máis música, cando un amigo se va, que nos sirve ademais de banda sonora para despedir a Alfonso Castro Beiras, que acabamos de saber que faleceu, prestixioso cardiólogo coruñés, o pasamento do doutor Castro Beiras. 11:34. Amigo, cuando un amigo se va, queda un tizón encendido que no se puede apagar ni con las aguas de un río. Bos días, Pili. Eu son María Costa, vivo en Zuri. Sabes que son unha superfan túa, que desde que te coñecín no Clan dos Impostores da Televisión de Galicia que me gustastes moito como cantabas xa o simpática que eres. Teño unha preguntiña para ti, que nos contes un pouco como son as túas tardes do sofá mirando telenovelas. Contanos aí cal é a túa telenovela preferida ou algo así, non? Nada, mandarche un biquiño, un abrazo moi forte, que sigas así cantando tamén. A máis tamén a ver cando volves outra vez aquí por Suíza, cantarnos aquí a todos os gallegos que estamos por aquí. Aí está, unha muller da emigración, non? María Costa, fan acérrima... É un cielo, é un cielo. De Pili Pampín. A donde vou ir a Zurich que esta muller acaba comigo si vou alá? Cando fun alá acabou comigo. Vin nunha angarilla pa Galicia, de verdad que sí. No, é un cielo, portouse comigo cando fun... Porque eu nunca había ido a Suiza. Fun un ano pasado en marzo e fun a actuar a Zurich para... Hoy pasei no de película, pero esta muller desde que cheguei ao aeropuerto non me deixou nin a sol nin a sombra. Unha pasada, portouse de maravilla comigo. Pero é certo que cantar a emigración ten un plus engadido que cantar... Bueno, é completamente distinto. Falo cun cariño. Además, recíbente con tanto afecto, tanto respeto que, bueno, volveste loca actuando, non? Imagínate, unha hora de actuación pasas hora e media, hora 3/4, porque non queres deixar de cantar para eles, non? Claro, mas é enlace a relación que teñen con Galicia, non? Sí, por suposto, sí. E cantan as túas cancións, coñecen casi... Están postos en todo. Esta María moitísimo máis. E María, podes calar un pouco? Sí, vexo telenovelas ao mediodía, así, sentada no soflao, planchando. La verdad que se gancho todas. Pa planchar cal é a mellor? Decía, cal é a túa favorita? Planchar cal é a mellor? É que agora engancheima todas. Desde as 3 da tarde hasta as 9 da noite todas. Pero son a mesma hora, non son a mesma hora. Non coinciden. Cada hora hai unha. Bueno, hai algunha que podes ir zapeando. Esa cosa controlada na grella e clan. No, sí. Hasta engancheame o home unha, cala a boca. Que se que yo diga, non. Cal foi a telenovela que máis te gustou, que máis te enganchou? Que máis me enganchou? La Dama de Rosa. La Dama de Rosa. Si, acordade, pues, la Dama de... Aí empezou xa, porque o Cristal non a vin, que todo o mundo fala de Cristal, que foi a primeira telenovela. Eu xa non a vin. Eu vin Cristal. Ves, pois eu esa non. Pero xa me enganchei en La Dama de Rosa e continuamos. E hasta hoxe. E claro, que vamos a facer? Vas planchando, empezas a cambiar de canal, va, esto no, esto sí, va, pues, ala. E ao final, claro, ves unha e despois ao día seguinte queres saber como siga, claro, que pasou. Porque que teñen que nos enganchan? Pois non sei, chica. Porque mira que lles pasan cousas malas, terribles, me dices drama. Cariño, tapa os oídos, que xa sei que non hai. Os actores tamén valen moito a pena algún. Madre mía, filla, por Dios, alegran o día. Alegran a pestana. Sí, de verdad. Estaba mirando
Se temos que cortar o micrófono, cortámoslo, No, preguntamos a parella que nos está vendo, non. Esta canción, Jennifer Rush, bueno, mi mal, racha coa pana. Esta foi a primeira canción que eu cantei na televisión. Ah, sí? Nun concurso que había grababas en CTV, que era o 3x4, creo que foi o primeiro concurso que houve na televisión de Galicia, pois eu cantei esta canción. E actuaron, bueno, concursáramos 80 e pico de... Ademais, fora un concurso longuísimo. 80 e pico participantes, ou así, eu teño, podo decir, teño a gran sorte de que quedei a terceira, cantando esta canción. Acórdome que a primeira, a que ganara fora Pepia, que era cantante da París de Noia, sabes? Sí, sí. Pois a primeira ganara ela, e de segunda non me acordo moi ben quen ganara, pero eu quedara de terceira, máis contenta que as Pascuas, teño 16 anos, me parece. 16 anos tiñas. Sí, tiña 16 anos. E cantei esta canción, pero en galego. Jennifer Rush en galego. Sí, en galego. Sí, sí. Jennifer Rush, música desta escolma que hoxe nos trae Pili Pampín, que nos acompaña e coa que compartimos esta mañá con máis preguntas que temos por aí. Hola, que tal? Bo día. Eu, bueno, son María do Ceu e gustaríame dende aquí mandar un biquiño moi grande a Pili Pampín, porque para min Pili é unha desas artistas e persoas as que no minuto un que a coñeces xa a queres, porque desprende tanta xenerosidade, tanta dozura, tanto cariño sempre o outro, que a tes que querer a narices. E despois é unha muller que está pendente de ti, que de vez en cuando pregunta como che vai, como estás. E bueno, eu quería deixar aquí esta pregunta a Pili desta maneira. Vamos a ver, nós que somos nais, eu, por exemplo, no meu caso, que son nais, son fillas, son sogras, son avoa xa, esposa, gustaríame preguntarlle a Pili como leva ela o tema este de ser artista, pero tamén ter esa faceta, porque eu sei que ten dúas nenas preciosas, ademais ainda pequenas, e ela é unha madraza, ela ten o seu home a seu lado que adora, que eu xa o vin, vin moitos detalles con ese home, e ela, non? Ela que ten unha nai que sei que fai pouquiño estuvo algo maliña e que lle dedica todo o tempo que ten. Entón, como leva ela esa mistura de traballar, de ser artista, de ter que estar aí perfecta no escenario e ao mesmo tempo ter detrás toda esa vida que tes que atender, porque para eso tamén eres muller. E darlle un bico moi grande e dicirte, Pili, que te quero moito. Aí está María do Ceo. Eu a ti, María, sinto moitísimo a semana pasada que foi a presentación do disco de María en Santiago, a cal estaba invitada personalmente por ela, pero non pude ir por culpa de que mamá puxose maliña, tuve que levar por urxencias, porque, bueno, algo sin importancia, non? Quitou unha moa e deronlle uns antibióticos e aos antibióticos fixeronlle unha reacción rara, entón tuve que levar porque se me puxo no momento a vómitos e a... Bueno, puxose malísima, non? E perdíme a presentación. María, que sabes que te quero, que estou aquí. E, bueno, concienciar a vida familiar. Pois, gracias a Deus, temos unhas carreteras tan boas agora en Galiza que eu veño a casa todos os... Cando poido, claro está, non sendo que teña actuación ao día seguinte ali mismo no sitio, non? Pero suelo vir a casa, danos tempo a todo. Pero ti és tan optimista para todo, sempre. Pois suele ser. Dicir, apáganse os focos e ti, claro, sei que sei... Eu apago os focos... Dándolle pedal. Son outra persoa totalmente distinta. No escenario son Pili Pampín e na casa son María del Pilar Villarribas, así tuliña, con pero pijama. mantés o mesmo espírito. Sí, claro. Eu son así de natural. Vou a parado ao autobús, co pijama por debaixo, cazadora por riba, eu son así, non vais pensar que me maquillo para ir a parado ao autobús. Si fai falta ir en zapatillas de casa, pois vou zapatillas da casa, que non pasa nada. É así, unha persoa moi activa e enérxica con moitísimas capacidades, Pili. Pero que son así, que a veces
que non se pense que estou toda preparada na casa. Por Dios, que algún asustaríase. Levo 2 días en pijama sin salir da casa e que ben estou. Cantos anos teñen eses elementos? Pois mira, a maior cumpre po mes 14 xa. 14, Está unha mulleriña e a pequena 8. 8, 14. Que o terremoto da pequena 8. Que vai para artista? A maior ou a pequena? A pequena fijo, jaiteira, pero total. Día e noite cantando e di, mamá, de feito os Reyes deixaron un micro aí destes con algo de discoteca, lucerío, estas historias, mi má querida, non para, guau, día e noite, escoita. Eso, encántalle cantar, pero desafina un montón, non é a maior, sí, ten gusto cantando, pero esta a pequena me desafíname, pero ela nada, mamá, mira que bien canto, guau, ela dalle día e noite, guau. Pero, que importancia ten a familia na vida dun artista? É moi importante, a familia é moi importante. E ben avenida, por suposto. Sí, eu teño a gran sorte que teño uns grandes hermáns, unhas grandes cuñadas, unha sogra maravillosa. Sí, a familia política tamén hai sempre que aproveitar. Estamos falando da oposición, a oposición e a familia política. Pois teño sorte de ter unha familia boa, unha sogra maravillosa, uns cuñados tamén perfectos. Os cuñados tamén ven? Tamén. Hola, Pili. Son teu cuñado Manolo Torrente. Quero dicir que despois de tantos anos xuntos eres unha gran profesional e unha gran persoa, ou mellor persoa que profesional. Quero que lle digas ao teu público e que lle contes as noites de verano que pasamos no Furancho do Rougón e como as nosas nenas nos sorprenden todos os anos con repertorios de cancións que deixan a todos os veciños como si nunca viran semejante cousa. Gracias por ser tan especial e sabes que te queremos moitísimo. Gracias. Se un cuñado fala ben dunha, xa é pa creer. Este meu cuñado é atómico, bueno, de verdad que eu quero un montón. E si facemos... Onde o Furancho é ese? Pois é onde naceron eles, ali no Roucón. O Roucón é de ladiño de Iria, onde está a Picusa, sabes? É unha aldeña que hai ali, chamase o Roucón, e temos unha horta pois bastante grande, e fixemos tipo Furancho, non? Como ven a familia de Madrid, nos Brans, armamos cada show, cada vez que podemos. E claro, as nenas sempre preparan algo. Ahora a miña maior está con guitarra, cántanos cancións, as pequenas buscan pola casa os guións de Land Rover que eu facía e fannos unha obra de teatro cos guións da... Bueno, aquele é un show, e cantan e pasámoslo por ali. Entón, aquí hai artistas, pegas unha patada nesa familia, se é un artista. Bueno, meu cuñado, este que acaba tamén de falar, toca a guitarra que te mueres. Sí, e canta o rodaballo, ao final acabamos cantando todo o ano, todos os anos o rodaballo, pero que sí que o pasamos, facemos un churrasquiño ali ali fora, unhas sardiñas cando é polo xan. Sodes moitos cando vos xuntades? Ai, pois 20 somos, 20. Perfectamente, sí. Que papa máis, os cuñados, seguro. A familia política sempre lle dá duramente. No, chejalle ben. No, somos de bo manter todos, non vais pensar que estamos con el kilito arriba, kilito abajo. Nada, non hai manera. No quiero ni saberlo. Vecina, cierre la boca y no me venga a decir. Seguimos con música, tendentes tamén, como sempre, da actualidade. Se lles contamos que o cardiólogo Alfonso Castro Beiras faleceu esta mañá na Coruña e sabemos, o que conta o xornal La Opinión da Coruña, que se precipitou dende unha fiestra na rúa Juan Flórez, tema agora mesmo de información que estamos trasladando aquí dentro da Radio Galega. Ben, música con Pili Pampín, outra música, outra voz guerrilleira que escoitamos de fondo, non, Pili? Me encanta. Marifé Triana, las 5 farolas, sí. Se apagaron las 5 farolas. É preciosa esta canción tamén, todas son bonitas. 5 farolas, desde su casa a mi casa, desde su boca
Versión de Rocío Versión de Jurado. Rocío Jurado, sí. Eu Que- collida máis por Marifé, Claro, pero porque, a ver, que che gusta de cada voz destas grandes? Antes falamos de Isabel Pantoja, por exemplo, de Marifé de Triana. Que o que ten ela, que o non ten as garbo que outras? tiña no escenario, non? Pequeniña como era, pero comía o escenario co seu garbo, cos seus movimentos, e esa forza que tiña nesa voz que era algo impresionante, non? E a Jurado? A Jurado por forza tamén, non? Bueno, esa muller tiña un chorro de voz apoteósico, impresionante. E xa abarcaba todo, non? A Jurado, eu creo que entrando no escenario xa abarcaba, xa comía a orquesta ela misma, xa a orquesta quedaba nun segundo plano, non? Sí, son mulleres con carisma, con forza. Me encantaban. E ti, se tiveses que analizar a túa propia presenza escénica e de voz, que dirías que te fai a ti a artista que eres? Quen é Pili Pampín como artista? Pili Pampín como... pois mira, intento chegar ao público ao máximo. Intento demostrarlles o que son eu así, que non hai floritura ni nada, son así, desa maneira, non? Eso quizá é o que máis me agradece, non? Que sea como son, que non vaya de diva tampouco pola vida, porque non, para nada, absolutamente para nada, non? Quizá eso, o cariño co público é o que máis me conecta con eles, non? E bueno, e dalo todo en cada subida da escenario, por suposto. No, en cada momento, na tele onde sexe ti, dalo todo, bueno, desde non deixes un gramo a... Intento. A veces non sairá como un quere, pero intento, eso sí. Falábamos da familia política, pero a familia propia cantos sodes? Eu teño 3 irmáns, máis somos 4 irmáns. Sí. Todas mulleres? No, somos dúas mulleres e 2 homes. Agora, para abril, vemos unha sobriniña nova tamén. Dicir que aumenta a familia. Sí. Algúns deixanos, pero chegan outros novos, que tamén é unha gran alegría, non? Dos irmáns así cos que máis relacións tes directamente ou tes con Todos veñen a comer a casa unha vez por semana. Por riba van comer a casa? Sí, non, veñen máis que problemas nestas familias, No, pero a mí encántame, sí. Me encanta, sí, porque unha vez a semana veñen todos a cenar. Todos. Os homes, as mulleres, todos. Veñen a comer a tortilla de mamá. A tortilla de mamá é especial. E despois, pois, miña irmán está todos os días comendo na miña casa, o outro meu irmán tamén. Temos unha casa así de ir e venir. Nada, que non perdemos contacto, fillo, non hai maneira de despejarse. Non hai maneira de despejarse. Bueno, pues nada, eu son Ramón, o terceiro irmán de Pili, os de sempre, nos levamos moi ben sempre os 4 irmáns. E, bueno, a verdade que era unha cosa que o meu pai sempre tuvo na súa mente, non? Que os irmáns nos leváramos ben, e xusto cando estaba, bueno, pues, nos últimos días da súa vida, non? Pues sempre unha das promesas que nos fixo cumplir a todos, non? Pues foi que nos leváramos ben, non? Que non nos enfadáramos entre os irmáns. Pues a verdade que temos un trato sempre, feito, unha vez a semana sempre nos juntamos todos na casa de miña nai para cenar. En ese aspecto, pues, bueno, levámoslo todo, pues, moi a rajatabla, non? O de intentar levarnos ben as pequenas rencillas que podan surgir, pois solucionadas falando. A verdade que iso é unha cosa que sí nos podemos alegrar, non? Bueno, pues como ela está facendo ahora unha labor na súa casa de matriarca, non? De recoller o papel que está facendo a miña nai, e como estás vendo telenovelas aí estamos. Tardes, pues a miña pregunta é moi sinxela, se lle gustaría alguna vez protagonizar unha actriz principal desta telenovela. É verdade. E la contes, porque tanto ver telenovelas supoño que algo de interés tendrá. Daqui ten que ser. Aquí un forte saludo a miña irmán, e nada, que siga pa diante e que teña moita sorte. E daría unha boa estrela de Daqui telenovela. ten que sair un proxecto. Si che parece, meu irmán, que hai pouca telenovela na casa xa. No, vamos a filmar. Vamos facer aquí o deseño. A ver, que queres que lle pase o teu personaxe? Que lle destes a este meu irmán para que falara, por favor? Aquí hai pasta, Pili, aquí de producción hai pasta. Algo lle debestes dar, porque este é o máis tímido, sí, é o máis apartado destas cousas. Tímido nivel Pili Pampín, claro, que tampouco, claro. Bueno, xa, no, pero bueno, para que falara, Dios mío, querido, por favor. Bueno, como ten que ser a telenovela? Bueno, ti de estrela, que sería unha cousa moi de paixón. No, sí, eu a protagonista de amor, de amor, un galán guapo, así, eu que sei. O galán ben feito, non? Ben, sí, eu que sei. Unha familia numerosa. Así grande. Galán temos un nome por aí. Un candidato. Sí, pero de telenovela, Sí, sí. A min váleme William Levy, xa me vale. William Levy. Sí. É cubano. Dios mío, non tan desperdicio, home. Aproveitase todo del, non?
Todiño. Pola Virgen do Carmen. Todiño. E entón, pero claro, ten que tocar vos algo de sufrir tamén polo medio. Hasta No, a novela xa sabes. No, de chorar tamén ten que haber, senón Ten que haber un pouco. No, sí. Pero logo con final feliz. Ai, eso sempre, por favor. Na playa, con el barquito, con estas historias, ou no rancho, cas vacas, con toda a vida igual. O final que sea, pero... Pero que bonito, que sabiduría da vida demostra un pai que o que quere e o que máis quere que seus fillos se leven ben. Sí, de verdad que sí. importante eso en todas as familias. E ter iso claro, pase o que pase, non deixemos de estar xuntos, non deixemos de levarnos ben. No, eu teño a gran sorte que teño uns irmáns maravillosos, podo contar con eles para o que faga falta, que sempre están aí. De feito, saben que a min tamén me teñen cando queira. É unha cousa que sí, que sempre nos xuntamos unha vez á semana, todos, para cear, para contarnos as nosas cousas, inda que falámonos por teléfono e tal, pero non, intentamos que unha vez á semana, todos xuntos. Claro, temos un sobrinho tamén pequeniño que nos fai moita gracia, entón é o Chichi e as miñas nenas, entón, pois sí. E das nenas, a maior, que xa entra nunha época xa adolescente, esta relación nai-filla de preguntar cousas, de querer saber e tal, como levas? Nese sentido, levaseme mellor con seu pai. Ai, sí. Sí. É a seu pai quen lle pregunta máis cousas que a min. A min teme, non sei, porque a veces eu tamén son así... Tócache polimala, ser polimala. Sí, polimala, seu pai envolveo de outra maneira. Contalle máis os secretos a seu pai que a min nese sentido, Hola, chámome Flavia, son a filla maior de Pili Pampín. A ela gustalle moito facer postres, e xa sei bastante ben, en especial a tarta de 3 chocolates. Eu quería facer unha pregunta, que é se acorda da primeira vez que cantamos xuntas nun programa de televisión. E de parte miña de Ximena, un bico, mamá. Aí estaba Ximena. Que cousa máis maravillosa. Que programa máis bonito. Flavia, Ximena e Flavia. Estaba me facendo emocionar, vais a me querer correr o rímel todo. No, máis te vas a emocionar Pola cando radio non pasa nada. A torta, cando vas a facer a torta aquí... 3 chocolates, non un solo. O verdes avisado, por favor, que atraía. Pero isto non se pregunte, que trae la torta aquí esta xente pasa fame, estamos na radio. Isto douseme ahora polos postres. É un peligro, de verdad. Nunca me gustaron os postres a mí, nunca fun dulceira, nunca me gustaron os pasteles. Ahora fago bizcochos, ahora fago tarta de 3 chocolates. Pero de 3 chocolates que é a especialidade... Onte, despois do cocido, ainda metí un armazáns con azúcar ao forno. Bueno, meu non é normal, de verdad que non debe ser a velles que me veñen todas. No, sí, bizcochos que fagolle con noces, con yogures, con historia, bueno. Pero a miña filla a tarta de 3 chocolates Pero que ten esa tarta, bueno, xa polo nome evidentemente, xa leva 3 clases distintas de chocolate. Sí, é que as miñas dúas fillas son adictas ao chocolate. Ajá. Sí, Dios mío. Sí? Sí, é unha pasada como lles gusta o chocolate. Bueno, vigorizante, é unha sustancia. Cousa que a mí non, pero bueno, non sei a quen llamita nese sentido. E cando se me dou por facer a tarta de 3 chocolates, bueno, sobre todo a maior flipaba. Mamá, que buena está. Pero lembraste, Pili, cando cantaste xuntas por primeira vez? Cando cantamos na tele, sí, foi no luar. Foi no luar que cantamos, sí. E decías na tele, porque seguro que na casa... Na casa, sí, moitas veces. Cando cantades na casa? En que situacións? Pois que cando hai unha comida ou así... Ahora ela toca moi ben a guitarra, porque desde o ano pasado... Empezou o ano pasado, pero xa este ano en vez de segundo xa pasaron para terceiro curso, porque venlle ganas, venlle que se lle dá bastante ben. A pequena empezou este ano, pero para un amigo a pequena de guitarra non é moito, é máis de cantar, é ser teatreira. Xa te delo dúo, claro. Pero sí cantamos, e sobre todo cantalle a maior que lle enseña a facer dúos, non? Que ela o que máis lle gusta. Mamá, como hago el dúo en este tema, en este... Sí, a eso... E además canta moi ben, a maior canta moi ben. Debe ser moi emocionante cantar coa tua filla. Sí, é moi bonito. Ostras. Sí, de verdad que cantei con ela... A primeira vez foi no luar, miña nai tamén, fomos as tres que cantamos por primeira vez. E despois deram unha sorpresa o día da nai cantando as dúas, a pequena máis a maior, e bueno, o alecrín, de verdade, impresionante. Claro. E ti gustaría che velas andar un camiño profesional parecido ao teu, ou disles quitadevos disto, que é moi duro e moito máis difícil do que parece? Si lles gusta, si, as animaría moitísimo, pero me encantaría que estudiaran algo, que estudiaran unha carreira, porque isto da canción últimamente tampouco é unha bicoca, non están as cousas como para botar bombas, non vais a creer, non? Antes está moi ben, traballábase moito. Ahora trabállase, pero non é para botar cohetes como
como antes, non? Agora hai que esperar. O inverno está paradísimo, non se fai absolutamente nada. E no inverno, ahora parece que as festas se xuntan todas en agosto. Todas en agosto. Junio suele salir floxiño, julio va máis ou menos, pero de uns anos para cá, agosto parece que está ocupando todas as festas. E non se pode estar en todas, claro está. E este 2016 preséntase, claro, con actuacións... Sí, bueno, ahora preséntase a partir de abril, xa hai galas, pero bueno, que non era como antes, que facías, xa en abril facías 4 ou 5 actuacións, agora si faz unha xa, buah... Sí. Pero ver un cartel onde poña Pili Pampín xa é éxito garantido. Bueno, gracias. Así que se saben que Pili Pampín segue sendo unha das grandes voces deste país, da verbena deste país, que dignifica tamén a música deste país. Guerra seguirei dando. Para toda a vida, como di este tema. Que bonito. Pasáchelo ben. Feliz, moitísimas gracias como sempre porque me facedes pasar un rato do máis agradable. O día está para eso tristón. Eu vin a pasar unha mañán impresionante, como sempre. Grazas por todo. Pois nós tiñamos tamén un día así un pouco tristeiros e tal, pero é pasar ti por aquí. No, sí, eu que sei. Eu viña no coche, estaba falando de sexo, digo, yo, o que me espera, ahora que eu chegue, eu sabe Dios lo que me va a mandar. A ver se empezaron coa teoría e depois veñen coa práctica. Dijo eu, a ver se me mandan usar, a probar a Juan Condes. Non está o día para eso, de verdad que non. Grazas, Pili. Bueno, gracias por todo, de verdad. Gracias. Moita sorte. Graciñas.